Señor obispo, no se trata de partidismos, pero este texto para nos queda descafeinado, queda eivado. A nos, no señorías, no somos crédulas e crédulos, porque como dicen, non só a lei queda cosa en moitos aspectos, non só se eliminaron puntos e artigos moi importantes do texto inicial, non só non aceptaron a maioría das emendas con máis peso que presentou o noso grupo, senón que se pretende que un texto que non obriga, porque ademais tampouco sanciona, que titubeante en algúns dereitos, creamos que isto é todo o que se pode facer e ademais que van poñelo en práctica e que vais a facer todo como di a lei. Temos que creer que os mesmos empresarios que explotan e non respetan os dereitos de todas as obreiras e os obreiros van respetar, van ser boísimos co colectivo LGTBI e van fomentar os seus dereitos e os van contratar. Temos que ser crédulos e crédulas. Non hai ningún réxime sancionador nesta lei que os vai obrigar. Temos que agardar que este goberno que pecha os centros de orientación familiar, que loita contra os dereitos das mulleres, vai respetar e fomentar os dereitos LGTBI. Temos que agardar que quen desafiúza, quen recorte en sanidade, quen recorte en educación, en justiza públicas, vai a respetar outros dereitos sociais. Señorías, credibilidade asusta, credibilidade ante a dereita asusta. É evidente, xa dixen, que non había ata agora ningunha legislación nesta materia. Pero repito que os dereitos son ou non son. Nos, dende logo, seguiremos loitando por os plenos dereitos de todo o colectivo LGTBI. Moitas grazas.